Benvidas a este segundo faladoiro feminista deste marzo de 2022. Esta vez vamos a falar da necesidade de incorporar a perspectiva de xénero ao ámbito da saúde. Moitísimas gracias pola vosa presencia aquí as que estades e a vosa participación seguro que proveitosa. Tamén a quen nos ve agora mesmo en directo a través do YouTube. Invitámosvos a que deixedes os vosos comentarios e logo facémolos públicos e se non logo vai quedar grabado na páxina do Concello xa de forma permanente a grabación. Eu non son Joia Blanco, a concelleira, veño a sustituíla que pidevos disculpas por non poder estar, pero bueno, seguro que está aí véndonos. Bueno, damos a benvida tamén a este faladoiro a Lola Ferreiro e a Verónica Ramilo da Asociación Querendo, que ven, agradecéndolle a súa disposición para estar neste faladoiro que seguro que ha de ser ben interesante. Tócame presentalas, é moi complicado, o currículum de Lola Ferreiro non nos daría tempo a facer faladoiro, entón, moi brevemente, licenciada en Medicina e Cirurxía, especialista en saúde mental, infantil, da adolescencia, violencia, tamén en coeducación, múltiples publicacións que ten, colaboracións, asesora pedagóxica, membra do grupo Lúa Crecente, de estudios e deseño de programas de educación para a saúde, desde a perspectiva de xénero, todo, e foi responsable na Consellería de Sanidade da elaboración e coordinación de desenvolvemento de programas de saúde pública. Para falar da necesaria perspectiva de xénero no ámbito sanitario, da carencia de perspectiva de xénero no ámbito sanitario, pois poucas profesionais a nivel xa estatal hai como ela. De verdade, moitísimas gracias, Lola, por estar en Pontevedra. Verónica Ramilo é traballadora social, sexóloga, fotógrafa, emigrante retornada, pero está aquí hoxe como diagnosticada de endometriose, socia da Asociación Galega Querendo Mulleres con Endometriose, que un pouco interesábanos moitísimo ter esta asociación nesta xornada, porque é unha enfermidade silenciosa que afecta a 1 de cada 10 mulleres en idade fértil, unha gran descoñecida, unha grande infradiagnosticada con moitísimas complicacións, moitos problemas, unha enfermidade invisible. Moitísimas gracias por estar aquí. Modera Rosa Campos Briones, a directora do CIN. Bueno, arrancamos. Moitas gracias. Bueno, pois comenzamos xa, se queredes, non? Eu deixo vos a palabra que irá empezar. Non sei un pouco como vades, bueno, ver un pouco, non? Como incluir esa perspectiva de xénero na medicina neste momento que tanta falta fai, non? Tanto xa a nivel de temas ginecolóxicos, que ni aí temos esa perspectiva, non? Está todo como moi medicalizado e moi, bueno, desde a perspectiva do home, non? Decir, non desde a nosa perspectiva. E logo un pouco tamén, non, moi interesante, o sea, tenemos moitas ganas de coñecer un pouco máis, porque sí que sabemos o que é, non, en teoría, pero resulta que hai moitísimas mulleres novas en idade fértil que non saben que, bueno, con esta falta de perspectiva, non, tamén, que non son cousas da regla, non, son cousas normais, e aquí todo é normal hasta que non podes máis, non? Non sei quen quere coller o testigo. Arranca, si queres. Arranca. Bueno, boa tarde a todas. Eu estou encantada de estar aquí e non só quero agradecerlle ao CIM que me convidara, sino que organice este tipo de xornadas,
con este tipo de contidos, non? Porque é imprescindible. E agora que a xente se está empezando a asustar un pouco polas repercusións que se están vendo da pandemia, sobre todo en materia de saúde mental, tamén en outros niveis, pois é importante que queden claras algunhas cousas, non? Sobre a saúde das mulleres. Bueno, eu empezaría con unha conclusión, fíxate, en vez de rematar con ela, empezo con ela. A saúde das mulleres está suxeita permanentemente á violencia institucional. É dicir, está absolutamente maltratada e non só na consulta. Tamén na consulta, pero sobre todo alén da consulta. Afecta absolutamente a todos os eidos da saúde, non só da saúde física, sino tamén da saúde mental, si é que se poden separar, que eu non son desa liña. Eu creo que nós somos un todo e, polo tanto, non se pode considerar que teñamos unha saúde física e outra mental. Son todas unhas, non? Interactúan entre elas e, polo tanto, moitas veces un problema físico é o resultado de unha alteración emocional e, desde logo, un problema físico sempre causa unha alteración emocional. Polo tanto, todas as enfermidades son ou psicosomáticas ou somatopsíquicas, así de claro. E o que ocurre é que nos modelos de intervención clínica desde a consulta mesma, pero, bueno, tamén na investigación, tamén na prevención, tamén na promoción, fanse atendendo a un modelo único, polo tanto masculino, e, en consecuencia, exclúen a mitade da poboación. É interesante deixar claro unha vez máis, xa sei que o temos todas moi claro, non? Que nós, as mulleres, non somos un colectivo oprimido, somos a metade da poboación. E isto nos coloca nunha situación ben distinta de outros colectivos oprimidos aos que tamén, evidentemente, hai que apoiar e hai que... Vale. Eu, por dar así algúns datos de entrada, diría, a ver, por exemplo, o 25% das queixas das mulleres cando van a unha consulta, na clínica chamámoslle queixa ao motivo que leva alguén a unha consulta. Doime aquí, doime ali, teño malestar, non sei que. Eso é a queixa. Bueno, pois nun 25% dos casos, as queixas das mulleres son consideradas psicosomáticas antes de facerlle calquera exploración. É un escándalo. Eso por un lado. E por outro lado está en, a ver, probablemente son psicosomáticas moitas máis do 25%. O que pasa é que ese 25% se pronuncia con desprezo. Quere dicir, é unha histérica, esta é unha histérica. Básicamente, por falar en términos así como moi coloquiais. Polo tanto, se está desvalorizando a saúde das mulleres e, en consecuencia, as mulleres. Cando a mesma queixa a presenta un home, estamos falando da mesma queixa. Por exemplo, unha muller vai á consulta porque ten dor lumbar. Isto é tremendamente molesto, impide facer cousas, en fin, comuns da vida corrente, tal e cual. Nun 25% das ocasións, danlle un relaxante muscular. Isto é un psicofármaco, porque non pode... Chamanlle relaxante muscular, en realidade o que é un ansiolítico. Si vai un home con dor lumbar, o primeiro que lle preguntan é en que traballa, si con motivo do seu traballo ten que cargar pesos, si ten que ter posturas, pois, en fin, pouco ergonómicas, si na casa ten algo que fai que lle poda aperturar tal, logo pídenlle unhas placas das lumbares, si fai falta faiselle unha resonancia, bueno, todas estas cousas. E a muller marchou para casa con un relaxante muscular, que lle chaman. Claro, hai miles de exemplos. Por exemplo, hai un problema moi común desde hai anos a esta parte, que seguramente vos sona, porque se fala de lo que é o hipotiroidismo, non? A glándula tiroides funciona de menos, digamos, hai unha insuficiencia do funcionamento da glándula tiroides. O hipotiroidismo provoca unha serie de síntomas, entre outros, cansanzo, desgana, unha certa tristura ou decaemento do estado de ánimo e todo isto, non?
Claro, a muller que ten un hipotiroidismo o que precisa é hormona tiroidea, non un antidepresivo, que non resolve absolutamente nada porque a causa está noutro lado, vale? Ou, pois, por exemplo, a ferropenia. As mulleres temos máis tendencia a ter un certo punto de anemia, aínda que non sexa moi grave, pola perda de ferro, porque sangramos, basicamente por eso, non? E tal. Bueno, pois a ferropenia provoca, moitas veces, como un certo estado de irritabilidade, un certo estado de... Bueno, isto se resolve con ferro, suplementando a dieta con ferro, non con un ansiolítico. Entón, a onde nos conduce todo isto? Pois a que nas consultas as mulleres somos peor tratadas, moito peor tratadas, somos escasamente exploradas no que nos ocurra, somos de segunda. E eu descubrín hai 2 días, un problema que me ten abraiada desde entonces. Estou lendo sobre o particular, non? Hai unha muller de Ferrolterra que acaba de gañar un premio, o premio da Valedora do Pobo, concretamente, polo TFG que fixo sobre as repercusións do amianto nas mulleres. Sabemos que este Ferrol é a zona, Ferrolterra, no seu conxunto, é a zona de Europa, que ten máis problemas como consecuencia da intoxicación por amianto, polos estaleiros, sobre todo, non? E, bueno, morreron moitísimas persoas de cancro de pulmón, morreron moitísimas persoas de mesotelioma, en fin, agora mesmo está, e por iso volve a salir probablemente á luz, un dos líderes obreiros do 72, que se están cumprindo 50 anos, pois con un diagnóstico de mesotelioma terminal, Rafael Pillado, non? Entón, esta muller decidiu investigar un pouco a cousa, porque e as mulleres, unha vez máis, pois as mulleres tamén sofren a intoxicación por amianto. Pero, claro, ela descubre cousas moi valiosas. Por exemplo, por que as mulleres enferman? Por que as mulleres, en fin, inhalan amianto e, polo tanto, teñen repercusións? Bueno, pois, en primeiro lugar, porque fan traballos non remunerados e, polo tanto, non cotizan por eles, que implican manexo de amianto. Por exemplo, lavar a roupa do traballo dos maridos. Por exemplo, coser sacos que contiveron amianto. Por exemplo, en moitos casos, traballadoras da hostelaría que, bueno, pois nos establecementos de hostelaría hai amianto, que sabedes que é un aislante térmico. Agora non se usa, pero usábase, non? E tamén estaban como moito máis expostas. Por exemplo, as traballadoras do textil, que son maioritariamente mulleres, teñen menos exposición que os dos estaleiros, pero teñen moita exposición tamén. Entón, ela realmente fixo un traballo moi bonito. Quero lelo con máis polo miúdo, pero trouxen o título porque me parece ademais precioso, non? Aunque cueste respirar. Estudio del amianto desde a perspectiva del género. E isto empeza porque de momento unha muller en Madrid vai a un servizo de urxencias con un problema de insuficiencia respiratoria aguda e resulta que ali estaba facendo garda ese día, xadevos ben o que son as cousas, unha médica residente de medicina do traballo. Fixolle unhas placas, fixolle tal, fixolle cual, e chamoulle a atención porque ela viu ali o que realmente había, un cadro de afectación pulmonar por amianto. A partir de aí, empezaron a investigar e ca muller e a ver se ela traballara non sei que, se ela fixera non sei cuánto, e descubren que esta muller botou anos cosendo sacos que contuveran amianto, primeiro sacudilos e logo coselos cando rompían. E ao cabo de un mes aproximadamente entra a súa irmá co mesmo cadro. Ben, en fin, non está recoñecida, polo tanto, como enfermidade profesional, bueno, nos homes tardaron, pero recoñecerona. Nas mulleres aínda non a recoñeceron e resulta que nos atopamos con que, por exemplo, a OMS di
asevera e defende que o amianto tamén provoca cancro de ovarios. Como os homes non teñen ovarios, pois non poden ter cancro aí, e polo tanto isto queda retal. Pero o que insisten é, está Ana Belén González, que é a autora do traballo de Compostela, en que cando se busca, atópase. Polo tanto, non se buscou ata agora. É un pouco, non, como somos invisibles, non? Exactamente. Non temos voz para poder decir a queixa e que esa queixa sexa escoitada, non? De algún xeito. Que pasa moito co tema da endometriosis, precisamente, non? Que non... Contanos un poquinho. Sí, exacto. Nós precisamente chamamos a epidemia oculta a endometriose, porque dando datos, 1 de cada 10 mulleres en edade fértil teñen endometriose, pero está infradiagnosticada. É dicir, se collemos estes datos, isto significa que hai 60.000 mulleres en Galiza, pero non están diagnosticadas todas. E o que sucede é o que decía Lola. Vas a consulta, dices que tes moita dor, sobre todo coa regla, e como temos o mito de que a regla doe, porque é un mito, podes ter pequenas molestias, pero non unha dor incapacitante. Entonces te despachan en menos de 30 segundos. Pois marcha para casa, analgésicos e para casa. Entón constantemente vivimos eso de que, o que decías ti, que a nosa voz non conta, é absolutamente invisibilizada e invalidada. Quero dicir, como non temos a esencia para poder decir o que nos está pasando, non? Para poder expresar e contar aquelas cosas que nos suceden. E nos sucede o que decía Lola tamén. Se achaca todo ao que nos pasa, tienes que ir al psiquiatra ou a la psicóloga, porque o teu problema é mental. Non pasaría nada se fora un problema mental, pero claro, exactamente, o que nos xenera problemas mentais é ter unha enfermidade deste tipo e que non nos den solución, que non nos diagnostiquen a tempo e que estemos con unha media de 8 anos de retraso de diagnóstico. E vos podo dicir que hai nada, unha amiga acaban de diagnosticar endometriose hai pouco, tardou 20 e pico anos en que yo diagnosticaran. É dicir, 20 e pico de anos vivindo con dor constante e indo a urxencias, a ingresos de urxencias e sempre a veces con sospeitas de apendicite, o típico. A min tamén me sucedeu o da apendicite, pero non facéndoche as probas necesarias para ver si realmente endometriose ou calquera outra enfermidade, no? Vinculado co útero, cos ovarios, etc. Entón, isto é o que das grandes cousas que nos suceden, que non se nos escoita, non? E non se nos escoita e tampouco é unha enfermidade que eu teño que dicir que con respecto a hai 10 anos tamén vexo grandísimos avances en canto a que cada vez máis as persoas coñecen esta enfermidade, non? Con respecto a hai 10 anos que ninguén sabía o que era, e este ano mismo, o luns, foi o día da endometriose, o 14 de marzo, e tivemos un apoio inmenso a nivel mediático, e cada vez nos están escoitando máis, pero aínda nos queda moitísimo por avanzar, porque non, incluso é unha enfermidade que no ámbito médico tampouco se coñece en profundidade. Pois sí, se estudiará, pero non saben que pode afectar non solamente aos ovarios, te pode afectar ao intestino, te pode afectar ao recto, podes ter un quiste nun pulmón, podes ter un quiste na cabeza, podes ter un quiste en prácticamente calquera parte do corpo e ao mellor refires unha dor ou algunhas dificultades, unha dificultade respiratoria, este é outro caso real que coñezo, e resulta que era un quiste no pulmón, non? Entón, o descoñecemento en profundidade e que as xentes da medicina
E personal sanitario que coñeza en profundidade a enfermidade nos dificulta poder ter un diagnóstico precoz, que é moi importante para ter calidade de vida e no caso das mulleres que queiran ser nais para poder ter un tratamento axeitado, porque o 50% das mulleres con endometriose teñen dificultades na fertilidade. Entón, é moi importante ter ese diagnóstico É complicado temprano. a diagnose. Quero dizer, necesita unhas probas moi específicas ou son máis de rutina, non sei se... Depende do tipo de endometriose, se é unha endometriose profunda, severa ou non. Te poden diagnosticar a través dunha ecografía transvaginal ou, se tes un foco de endometrio mellor no intestino, igual pois te teñen que facer unha resonancia, pero o básico é que a primeira de cambio te dicen tómate un analgésico e para casa. Non se fai unha historia clínica, non? Exacto, exacto. A segunda, se te escoitan un pouco, bueno, vamos a facer unha ecografía, se non sale nada, outra vez para casa, tú non tes nada, e se non profundizan, que basicamente, eu sempre digo, basicamente que nos escoiten. Nos estamos referindo cousas concretas que nos están pasando. E solamente se atopas ou estás nun equipo especializado en endometriose cando realmente un equipo de ginecoloxía que coñece a enfermidade cando poden detectar todas aquelas sintomatoloxía que pode dar pistas, non, a que poida ser unha endometriose. O sea, complexo non é, é saber por onde buscar cando é difícil de atopar. De escoitar a muller. Vasme permitir un matiz, Sí, Verónica? sí. Non é cuestión de saber buscar, é cuestión de ter actitude de buscar. Exacto. A misoxinia está aí e é o que impide buscar, porque en sí non é complicado o diagnóstico, vale? Claro. Entón tú dices, a ver, se houbera un protocolo que les encanta, ahora hai protocolos para todas as cosas, que xa logo nadamos en protocolo. Entón tú dices, a ver, se houbera un protocolo que indicara que calquera muller de calquera idade, cando ten unha dor menstrual que estea por encima dun límite que se estableza, hai que explorala buscando para excluir endometriose ou para confirmala, seguramente outro jalo cantaría. Pero non é así. Claro. E non é así porque, primeiro, a dor das mulleres, toda a dor, non só esta, toda a dor das mulleres, é considerada propia de nuestro sexo porque somos lábiles, somos débiles, somos histéricas, somos... Bueno, non se sabe nin o que son. E, polo tanto, cando se expresa unha dor, en principio tende a menosprezarse, non? E claro, se a menosprezas non exploras, non miras a ver de onde pode vir, non miras nada. Eso por un lado. E logo, por outro lado, está que as mulleres, dada no sistema de consulta, non? De consulta de medicina familiar ou de calquera especialidade, non? Estamos afeitas a ese tipo de trato, entonces non é que non se nos escoite, que non se nos escoita, é que se nos cuestiona. Entón, claro, imaginádevos na situación, unha muller ten un problema, ten un síntoma, está asustada porque non sabe de que pode ser, non sabe se é grave, non sabe tal, non sabe cual. Vai a unha consulta onde a miran por encima do ombro, con unha barreira mecánica por medio e con un señor, a veces unha señora tamén, pero bueno, con máis frecuente un señor que la mira regular, non? Como diciendo, esta que le pasa ahora? Que non fai máis que vir aquí. E logo lle deixa caer tres cosas, o sea, non fai falta que a insulte con palabras, transmítelle todo isto cos xestos, cos silencios, bueno, en fin, a través dun montón de cousas, co cual a muller marcha sen resolver o problema e sentíndose idiota as máis das veces. E claro, así a cousa pois vai mal, ou peor aún. Isto é así. Pero bueno, eu creo que nas consultas o que podemos observar e o que podemos recoller é a punta do iceberg, Ocurre un pouco como cas violencias, está a punta e logo hai unha masa mergullada que está aí facendo mal e que non se
non se ten en conta. Non se ten en conta. Agora estamos empezando a lograr que se teña. Supoño que vos acordades, vos, de que nos anos 90 e primeiro decenio dos 2000 e tal, houbo moitísima resistencia no social a considerar violencia de xénero todo aquilo que non era violencia física, que non era maltrato físico. Conseguímolo. É dicir, ahora mismo ti falas de violencia de xénero, falas de micro expresións, falas de tal, e a ninguén se escandaliza. Bueno, pouca xente se... Vale, Rosa. Hai moita menos xente que se escandaliza que naquela altura. E isto é un logro, pero é a forza de insistir e de aturar que te llamen cosas regulares nos foros e tú a piñón fijo. Por qué? Pois porque nos parecía imprescindible. É dicir, mentre se considere violencia de xénero só maltrato físico, pois vamos de ala, é dicir, e vai aumentar o número de asesinadas, e vai aumentar o número de mulleres afectadas emocionalmente polo que viven na casa, e vai, mira, outro día avisáronme de que había un programa na televisión pública do Estado, non na TVG. Podía ser na TVG, tranquilamente tamén. Pero bueno, era na do Estado, TV1. En donde parece ser que é un programa novo que cada día que vai abordan 3 ou 4 temas, e entón levan 3 ou 4 persoas convidadas para cada tema, bueno, todo isto. Como? As 3 portas ou algo así. Non me sona, las claves ou algo. As claves. Bueno, pois me avisaron de que estaban votando ese programa e un dos temas dese día era a saúde mental. Eu vino, devagar ademais, porque como non chegaba tempo para verlo, vino despois por internet. E entón, efectivamente, 4 persoas convidadas e o presentador que nos ofrecía uns datos nada máis empezar a cousa. E os datos, claro, eran arrepiantes, a verdade é que si, además eles poñen uns gráficos de barras, de colores e tal, non te queda duda ninguna de lo que pone allí. A ver, a saúde mental, as afectacións reactivas que lle chamamos de saúde mental, sobre todo cuadros de ansiedade e de depresión, están disparados desde a pandemia. Pero claro, en determinadas franxas de idade que eran, en concreto neste caso, entre os 30 anos e os 50 anos, a incidencia nas mulleres é o triple que nos homes. E no resto das franxas é o dobre. Entón tú dices, bueno, isto agora xa non é conxetura ninguna, terán que decir algo explicativo deste fenómeno. Ni media palabra, ni media palabra. O presentador dixo, como poden apreciar, isto se debe, este aumento tan grande nas mulleres e tal e cual, se debe a que como teñen unha dobre xornada de traballo, e tú dices, what? É dicir, documentate, isto está superado desde os anos 90, non? Ninguén dixo nada máis. Falou do suicidio, por exemplo, que tamén aumentou moitísimo e tal, e tú dices, agora dirá algo, digo eu, vamos. Non dixo nada. Dou os datos, simplemente, de incidencia, e tú dices, vamos a ver, hai moitos anos que a OMS señalou, pero ademais señalou dunha maneira categórica, que o 25% dos intentos de suicidio en mulleres estaban en relación ca situacións de violencia de xénero directa que vivían na súa casa. Isto habría que decirlo ali, que era un programa de divulgación para a xente, non? E tal. Dixeron tamén que a saúde mental tiña perspectiva de clase. Digo, a ver, luego, que pasa aquí con la clase? E entón a explicación é as máis das... Bueno, o sistema público neste momento carece de recursos para atender a xente, de recursos humanos. É dicir, hai moi poucas profesionais, polo tanto, teñen 10 minutos para ver a unha persoa, citan unha vez ao mes e así non hai maneira, non? E, polo tanto, só pode ser atendida a xente que ten os posibles económicos necesarios para pagar unha psicóloga privada. Tú estás esperando... Yo bolígrafo en mano, a todo isto, apuntando cousas que as teño aí. Ya está, esa é a perspectiva de clase.
E tú dices, pero vamos a ver, Cristiano, ti non te das conta de que a perspectiva de clase consiste en analizar desde a perspectiva de clase os problemas que ocasionan todos estes cuadros de saúde mental. E non chegar a fin de mes, estar pendiente de que perdes o traballo, e ter 3 ou 4 fillas ou fillos adultos no paro sin perspectivas, e non saber se vas poder conservar a vivenda, non parece que isto les incumba demasiado. Entón, todo eso xunto nos coloca logo no tema da saúde mental das mulleres, da perspectiva de xénero tamén na saúde mental, ou sobre todo na saúde mental, e dices, a ver, a saúde mental, igual que o resto dos eidos da saúde, é un proceso, o sea, non é un estado que se manteña todo o tempo, toda a vida así nun punto dado, é un proceso dinámico, sube, baixa, ten un nivel medio, evidentemente, e, polo tanto, se é un proceso que se construe ao longo de toda a vida. E as mulleres, por educación patriarcal, construímos a nosa saúde con dúas eivas potentísimas, que son a abnegación e o que nós chamamos a autoagresividade, é dicir, emborcar a agresividade contra nós, porque como non podemos ser agresivas para fora, temos que reprimila. Por lo tanto, se somos abnegadas, non nos coidamos, porque estamos coidando do outro sempre, e se somos autoagresivas, facémonos dano por acción. Entón, claro, isto se non o consideramos, e isto consideralo implica niveis educativos xa para empezar das crianzas desde pequeniñas, implica educación, formación, digamos, continuada, pero sobre todo, implica algo do que carecemos. Formación das e dos profesionais. Da saúde, para empezar. Non só, tamén do ensino, tamén, bueno, de un montón de cousas. Pero a falta de formación de persoal, a falta de formación en xénero do persoal que traballa en servizos de saúde é o que promove que logo pase todo isto na práctica. Que non se teña en conta nada do que a muller leva na mochila, na bagaxe esa que leva. É dicir, que non se cuida porque si se cuida, síntese culpable. Iba a falar eu, non? Da culpa e da pena, non? Que son dúas cousas que eu vexo todos os días na consulta, non? Vou poñer o pincho. A culpa e a pena. Bueno, a pena é a culpa é un ingrediente da pena. Pero van aí... É que é moi complicado para esta educación, non? Que nos meten, que o levamos na vena chutado desde que nacemos. Exactamente. Un horror. A culpa... Claro, e a culpa, desde logo, hai que analizala tamén desde a perspectiva do xénero, porque nin é a mesma, nin ten as mesmas cualidades, nin a mesma estrutura, nin, desde logo, a mesma cantidade, por hablar ya al final del tamaño de las cosas. Entonces, si nun servizo, por exemplo, de saúde mental, non se aborda a culpa, mal vamos. E claro, abordar a culpa non consiste en decir a muller, usted non se sienta culpable. Non, porque eu digo, bueno, e onde está o interruptor? Para decir, no, sí. Claro, habrá que ver como se construiu esa culpa, habrá que ver en relación con que está no seu caso, habrá que ver un montón de cousas. Pero polo menos que non se sinta que non te digan que o eres. Que ti tes o sentimento de ser culpable e ainda hai xente que reforza esa idea. Exacto. Que polo menos que te digan que non eres culpable. Exacto, eso está bien. Ainda que non te digan onde está o interruptor. Pero fíxate a trampa, Rosa, non che din que non eres culpable, dinche, non se sinta culpable. E tú dices, pero es que entonces non me siento, pero a lo mejor lo soy. Quero dicir, é terrible. No noso caso é o que nos sucede. É dicir, cando nos din que non temos un problema físico, sino que mental, o que nos están dicindo é que a culpa a tes ti do que te está pasando, das dores que ti tes, porque como está en tu cabeza, eres tú a culpable de todo iso. Entonces, é o que dicen ao principio, ao final nos están creando problemas mentais pensando que temos un problema noso propio particular que temos que resolver, e entonces acudes a unha profesional privada
precisamente polo colapso que hai, non hai suficientes, máis que colapso, non se invirten cartos en saúde mental pública, e temos que invertir en saúde mental privada ou buscar por outras vías a nivel de sanidade privada para ver se alguén te atopa algo. Se na sanidade pública non me escoitan, ao mellor teño que ir a buscar unha segunda opinión na sanidade privada. Entón, ao final, estamos as que poden teñen que invertir cartos na súa saúde, porque non se lles está atendendo a nivel público. Pero vamos, a nos eso da culpa la llevamos en la mochila todos los días. Non vos, todas nos. Absolutamente. E nun caso de un tipo de enfermidade así, que é tan invisible e invisibilizada, pois, claro, moitísimo máis, non? Ou que te digan, no, es que te tienes que cuidar máis, porque eso, si tes dores es porque a lo mejor no lo estás haciendo suficientemente bien o no estás comiendo bien, o que é moi importante cuidarse, ¿no? Pero todo o rato tú tes un problema y búscate la vida, soluciónalo, ¿no? E pon de tu parte. Isto de pon de tu parte é importante tamén, non? Pon de tu parte. E exactamente que é o que teño que poñer eu da miña parte. Porque, claro, doime, non podo traballar, non podo sair, non podo entrar, non podo nada, entón, que tería que poñer eu da miña parte? E aí, isto já é máis difícil explicarlo, non? É dicir, pois sobreponte, isto é o que levo facendo desde que nacín, decía, sonavos Clemente de Alexandría, que era santo, polo visto. Digo que era santo porque nos cuadros que hai dele aparece con esa cosa redonda que le ponen a los santos. Decía Clemente de Alexandría, e isto quinta esencia, desde logo, a patriarcalización de todas as culturas derivadas do monoteísmo hebreo. Decía Clemente de Alexandría, as mulleres deberían de morrer de vergoña polo mero feito de teren vido ao mundo. Fixadevos o alcance. A vergoña é unha sorte de culpa social, non? E tal, entón, nós temos que sentirnos culpables e avergoñadas de ter nacido mulleres. E ya está. Pero claro, aí, nunha frase, agóchase todo un aparato ideolóxico. E isto é terrible, non? Porque causa pesar, causa malestar, causa desmotivación a millóns de mulleres no mundo todos os días do ano. Por iso é unha violencia. Bueno, un conxunto de violencias, non? E por iso nos defendemos que tamén, digamos, hai que incluir, hai que visibilizar as violencias institucionais e hai que ver os contidos que teñen, que a violencia institucional non é só a policía, tamén é a policía. Pero, claro, pero non só é a policía, hai moitísimas, non? Entón, eu creo, se me deixades poñemos aquí un asuntito que traje yo, non? Porque eu descubrín aí unha noticia, antes da pandemia, que isto ya é un antes e un despois, descubrín a unha autora sueca que me pareceu espectacular e entón eu, posme aí, por favor. Bueno, non sei se no ordenador hai PowerPoint, hai? Bueno, se non o hai, quedamos sin vela, pero se o hai, pois podemos vela. Eu quería comentar, a raíz do que dixo Lola, que, por exemplo, nos en Querendo, na Asociación Querendo, no último 25N fixemos unha pequena campaña que podedes ver na página web, falando de que tamén é violencia de xénero os temas vinculados coa saúde, que non te fagan caso, que non te escoiten, que non haxa investigación específica na saúde das mulleres. Era un pouco na línea no que viña dicindo Lola. Por iso fixemos este tipo de campaña para denunciar que iso tamén é violencia de xénero. E que te sobremediquen, e que non, quero dicir, porque o ben son antidepresivos, ansiolíticos ou analgésicos, non? Tamén. Pero non dan nunca A ver, as que investigaron esta cuestión, bueno, algunhas das médicas feministas que investigaron esta cuestión falan de que, por exemplo, e sabemos que barbaridade, unha muller con diagnóstico de fibromialgia
eu digo con etiqueta de fibromialgia, porque desto daría para unha conversa tamén. Bueno, o 92% dos cuadros diagnosticados pertenecen a mulleres, vale? Pois unha muller diagnosticada de fibromialgia está tomando un promedio de 7 psicofármacos diarios. Quere decir isto que algunhas toman 5 e outras 12, porque é o que tienen las medias, ¿no? Co cual están atontadas, adormecidas e disminuídas nas súas funcións cognitivas e dolles igual. Dolles igual. Ponche os pelos de punta, pero tú dices, pero iso doi moito, Non estamos falando dunha dor, sabes, que me che doi un día un brazo ou un ombreiro. Non, non. É unha dor inconmensurable. Non permite funcionar con normalidade, nin siquiera nas cousas máis básicas, non? Pois tómese usted penso un antidepresivo, tómeselo. Claro, a muller, como está desesperada, e evidentemente lle atribúe ao médico ou á médica unha autoridade na materia, que a ten, por outra parte, toma o que lle manden, sabes? Mira, na Facultade de Medicina de Compostela, a este nivel que estamos falando, pois as cousas siguen máis ou menos como cando eu estudaba. Impresionante. Entón, algunhas das organizacións do movimento estudiantil organizan de vez en cando unhas xornadas sobre saúde e xénero, pois un pouco para introducir isto de alguma maneira e tal. Que é unha vergoña que teñan que ser as organizacións do movimento. Pero, bueno, o caso, había unha alumna da Facultade de Medicina e eu colaboro sempre que me piden porque creo que é importante, non? Entón, había unha alumna da Facultade de Medicina rematando xa a carreira que me contaba, a propósito disto da fibromialgia, que súa nai tiña fibromialgia e estaba absolutamente aturdida pola medicación, estaba fatal. E entón foi ao médico e díxollo. E o médico respondeulle: usted non sabe como estaría se non tomara as pastillas. E decíame ela, e miña nai, que é moi lista, dixo, ten razón, mañá mismo deixas de tomar, e despois xo sei. E que soubo que estaba perfecta da cabeza e doíalle, igual que cas pastillas. Claro, isto é tremendo, Sabes, quero decir, entonces, nós temos que ter en conta que para funcionar no día a día e tal e cual, necesitamos non ter síntomas, sobre todo invalidantes destes que hai, e desde logo ter a cabeza despexada para discurrir con normalidade, non? Eu estou lendo este libro de Carme Valls, Mujeres Invisibles para a Medicina, e xusto hai un párrafo que me gusta moito, que lín onte, que fala diso, de como no mundo da ciencia se colabora de alguna maneira a ese atontamiento das mulleres na sobremedicación con psicofármacos, non? Entón, a min eso que me fixo pensar é que por iso é tan importante que nos unamos en organizacións varias, entre elas, por exemplo, se tes endometriose nunha asociación de endometriose, para intentar paliar ese atontamiento. É dicir, porque moitas veces tamén o que sucede é que nós mesmas tamén, precisamente pola educación patriarcal que recibimos todas, xa non, o que ti decías, non? Hai unha autoridade que te dice, tú esto non es lo que tú dices, está en tu cabeza, entonces acatas lo que te dicen, pero moitas veces tamén tardamos moito en ir a unha consulta porque aguantamos, porque se supón que temos que aguantar lo que sea. E nós mesmas tampouco temos como a capacidade de escoitar o noso corpo cando nos está falando. E aquí sí que falo en nome de sexóloga que son, de que non hai suficiente educación sexual para coñecer o teu propio corpo, porque o corpo fala constantemente. Fala primeiro que... Entón, moitas veces... Claro, entonces moitas veces nin siquiera somos capaces de... ou non temos tempo ou non temos o coñecemento suficiente como para estar atenta de cales son as posibles alertas que te están indicando de que hai algo que non funciona ben. Hoxe mesmo, a día de hoxe,
Nun grupo de WhatsApp dixeron que unha nai dunha escola de unha nena de, creo que 10 anos, se enterou de que lle viñera a regla porque atopou unha mancha na cama. E a nai falou con ela, e entonces lle preguntaron, pero nunca lle falaches da regla? E ela, no, nunca. E digo, home, claro, como xo vai a contar se nunca lle explicaches o que era? Claro. Unha nena de 10 anos. Entón, claro, si hai aínda na sociedade ese tabú de que de la regla non se habla e que parece que para pedir unha compresa estamos traficando con droga ou cosas deste estilo, a min o que me indica é que aínda queda moito camiño por facer en canto a educación sexual da xente, de nenos e de nenas e de adultas. Porque a mí me ten pasado que me chaman de algúns sitios para facer charlas porque hoxe en día a xente nova lle fai falta moita educación sexual e digo, bueno, a xente nova e a xente adulta tamén e a min tamén, quero dicir, eu estou constantemente reciclándome e lendo e aprendendo, quero dicir que é un ámbito que como aínda o temos aí escondido e nos dá vergonza, pois hai que, pouquiño a pouco, pola nosa propia saúde, e agora sí que falo como afectada de endometriose, hai que sacalo dese burato que está escondido, todo o que teña que ver coa sexualidade, porque nos pode dar saúde, ademais de prazer, evidentemente, non? E se non temos a información suficiente, claro, eu me calo, me doe, me aguanto, non lle explico a ninguén porque é algo moi íntimo que tampouco vou a estar contando que me doe. Por exemplo, as mulleres que teñen dor pola endometriose coa penetración, pois eso non o contas, porque claro, a quién se lo vas a contar? Porque como de eso non se fala, nin siquiera se conta na consulta médica, porque como lle vai a decir? Ni se pregunta, que Ni se podería, pregunta. ¿no? Quero decir, preguntar, ¿no? E é un Que dos síntomas síntomas, claro, e é un dos síntomas que cando tes endometriose profunda que máis se teñen, e eso nin se pregunta, nin se explica. Entón, por iso sempre digo, non fai falta educación sexual a todas as idades, nos fai falta a todo o mundo para poder sacar e expresar o que nos pasa. Pues agora cando estabas ti dicindo eso que yo vou contar, non? Si me doi cando na penetración, estaba me imaginando a un xinecólogo, home, que por outra parte hai moitos máis que mulleres de momento, é curioso, daría para outro debate, pero, bueno, dicho isto, me estaba imaginando a un xinecólogo destos que van de non sei todo, mirándote por encima das gafas. Sabes, estas gafas que poñen xa con presbicia e tal, mirándote así por encima das gafas cando yo dis. E isto para unha muller que non teña moi claro que todo eso pódese comentar e débese comentar nunha consulta é suficiente como para que non volva a comentarlo nunca máis. Exacto. Porque ese é o problema, vale? Se unha muller non se sinte respetada nin escoitada, se sinte cuestionada, humillada, non perde a confianza nese profesional, perde en todos e en todas. E, polo tanto, nós quedamos fora de posición de poder axudarlle. E este é un problema gravísimo, desde o meu punto de vista, Porque, por exemplo, a nena de 10 anos, non que lle ven a regra e a nai descubre porque hai unha mancha na sábana. Vale, nunca lle falou da regla. Pero, e agora, collendo ese caso concreto, non? E o sufrimento desa nena, o medo, o susto, a aprensión que lle entra, como se tramita despois? Porque isto queda aí, Claro. Isto queda aí. Claro. E claro, é complicado. Pero, bueno, Francine Humen, que é unha fantástica escritora sueca que, bueno, escribiu varios libros, concretamente este fala do seu proceso de menopausa, pero eu, cando o vin por primeira vez, dixen, bueno, a menopausa de fora da menopausa, porque aquí hai algunhas cousas que valen para toda a vida, non? E entón ela resume así o cada día dunha muller do común. Está aplastada polo teño que. E se non fai caso, ou se non dá feito todo o que ela ten que facer, ou, en fin, todas estas cousas, entón, dáse, por favor. Ven a culpa. E entón, ao esforzo que se ve obrigada a facer para facer todos os teños que e tal e cual, pois
úneselle o malestar, que é grande e importante o da culpa, úneselle o malestar que lle provoca o non sentirse unha muller como hai que ser, que é la clave del asunto. Perfecta. Perfecta, exactamente, perfecta. Si, casi vou ali e falo vos desde ali, porque con isto, vamos. Sí, perfectamente. Me oye el alcalde, si hace falta. Ah, inalámbrico, perfecto. Estoy bien, a que sí. Estamos moi postas aquí. Bueno, pois eu, en este caso, 2 minutiños, pero que me parece o suficientemente do que falábamos antes. A construción da subjetividade de xénero, da personalidade de xénero, é a que está detrás da maior parte dos problemas de saúde. Unha nena ten desexos, porque é humana, e un desexo non deixa de ser o emerxente dunha necesidade, e enfréntase con as normas morais, que por outra parte non son conscientes. E entón ter desexos provócalle culpa e angustia en consecuencia. Que fai unha nena, e posteriormente unha muller, cando algo lle provoca culpa e angustia? En principio reprímeos, sin ser consciente. E isto de que non somos conscientes é fundamental para o que nos ocupa. Vale, entón, reprime os desexos e a continuación fai un mecanismo tamén inconsciente que é a sublimación, que consiste neste caso, noutros casos consiste noutras cousas, pero neste consiste en que fai seus os desexos do outro e satisfacéndoos obtén ela tamén unha certa satisfacción, pero a súa necesidade queda aí, al pairo. Vale? Ben, como ela reprime os desexos e as necesidades están sin satisfacer, pois isto provocalle frustración a ela e a todo o mundo. Cando unha necesidade está insatisfeita, provócase frustración. E ante a frustración, os seres humanos liberamos agresividade. Isto é así sempre. Sempre que nos deixen, claro. Porque as nenas non lle deixan. Porque hai un ideal de yo, de ego, que nos di que non podemos ser agresivas, como se isto se pudiera resolver, o sea, como se fora unha cousa que desaparece, non? E entón, culpa si o somos, represión da agresividade, que automáticamente se despraza e se volve contra nós. E estes dous trazos, a abnegación e a autoagresividade, primeiro, están detrás de un montón de enfermidades físicas. Segundo, están detrás da maior parte dos malestares emocionais. E terceiro, provocan unha profunda insatisfacción, en principio crónica, porque isto non vai a millor salvo que se aborde. E está o sistema como para abordar isto. A parte que non lle convén moito, verdad? Que isto tampouco tal, porque claro, unha persoa que é abnegada e que é autoagresiva, desde logo é sumisa. E isto é o que conviene. Entonces, non hai recursos, non convén, están as farmacéuticas presionando para que nos den pastis. E todo funciona, non? E, bueno, aparentemente, aparentemente, por lo menos. Para alguén funciona. E esta é a perversión do sistema. Vamos a ver. A abnegación provoca falta de cuidados propios, falta de autocuidados e, ademais, provoca exposición a certos riscos. A min, por exemplo, cando nós facíamos programas de saúde pública para a prevención do VIH-Sida, verdad? Nos atopábamos moitas veces con que as chicas xoves, e as maiores tamén, pero esas non van a los programas, nos contaban, non porque decían, hai que usar condón, pero non lo usan. Entón, está claro que non é suficiente con decilo. Haberá que explorar por que non o usan, haberá que... E entón nos encontrábamos con unhas cousas, pero como con moita frecuencia nos decían, porque a él non lle gusta, e para min o seu benestar é o primeiro. E isto quinta esencia é abnegación. É dicir, ti estás te expoñendo a un risco, non te estás cuidando porque el outro non le gusta, por lo visto, non? Vale. E as dúas cousas, a falta de cuidados e a exposición ao risco, provocan insatisfacción pola súa vez, que resolvemos con máis abnegación.
Por outro lado está a autoagresividade, que nos fai dano directo a nós mesmas. Hai cuadros de enfermidades, por exemplo, autoinmunes, que é unha familia grande de enfermidades, que se explican por aí. Nos comemos a nós mesmas, non, ao final. Problemas de saúde, e os problemas de saúde provocan frustración, porque doe, porque pica, porque cansa, porque non sei que. E a frustración resólvese con máis autoagresividade, porque pa fora non podemos botala. E agora ven a cuadratura do círculo. Non ser abnegadas provoca culpa. E, polo tanto, cada vez somos máis abnegadas. Non ser autoagresivas, o sea, ser agresivas pa fora provoca culpa. E, polo tanto, pois cada vez somos máis autoagresivas. A exposición ao risco provoca culpa, porque logo síntense culpables por isto. E os problemas de saúde tamén provocan culpa. E moitas veces, cando son importantes os problemas de saúde, tenden a interpretarse as crentes e as que non somos, como un castigo divino. E claro, castigo divino non son, pero un autocastigo sí moitas veces. E isto temos que ter o presente, non podemos deixalo así sin tal, non? E agora os vou a contar quen é a responsable de todo isto, según Francine Humen, a autora do libro dos dibuxos de antes. Esta nena está mal, non ten a quen agarrarse, non ten a quen recorrer, a mamá non lle fala das cousas, a profesora riñe, tal e cual, non? E entón aparece este personaxe, que lle di con toda naturalidade, soy arpía. Y te protegeré y estaré siempre contigo, pero tendrás que hacer todo lo que yo te diga. E a nena di, sí, vale, porque atopa unha táboa que agarrarse. Pero, en realidade, o que representa arpía, según é o superego. É dicir, é un montón de construcións inconscientes que temos que nos doblegan todos os días moitas veces, porque nos fan sentir culpa se non lle obedecemos. Pero na infancia, máis temperá, ter un superego seguriza, porque é o que dita as normas de comportamento, é o que dita a onde hai que ir, a que hai que chegar nesta vida, tal e cual. Polo tanto, é unha doble... E estas son as normas de arpía. Arpía de maior, que barbaridade. Jamás te muestres vulnerable. Nunca pidas ayuda. Apáñatela sola. Sé independiente en todos los aspectos. Confía solo en ti misma. Fixadevos que vai pechando o círculo, O sea, te priva hasta de confiar en alguén, la tipa. Sé lista, rápida y fuerte. Trabaja duro, no te rindas. Esto es muy importante. Asegúrate de ser boa e de estar guapa. E isto é moi importante tamén. Sé útil, axuda aos demais. A ver, vos pensades que se pode vivir con isto, con normalidade, porque eu penso que non, vale? Entón, te privan da confianza. Isto é un reforzo tamén para a familia patriarcal, porque a xente de fora non é da familia e, polo tanto, ojo, podes ter amigas e tal, pero non tal. Cuidado, que nas familias pasan cousas gravísimas moitas veces. Ai, pero é a familia. Entón, confía só en ti mesma, sé fuerte, sé lista, sé dura, sé... Todo isto, claro, nos configura un panorama terrible, porque a ameaza é, como non as cumpras, vamos a ver como acabas. Que? Dios. E isto represento eu aquí porque me parece impresionante, vale? O teño que de antes, que tiñamos que facer un montón de cousas que nos aplastaban, resulta que agora nos convertimos nun sándwich. E estou falando das feministas, entre as cuales me tengo el placer de incluirme. Por qué?
Pois porque ante o aparato todo de antes de hace tal e cual e ser negada e non seas agresiva e ser non sei que, non sei cuánto, tal e cual, agora ven outro peso desde abaixo que di eu son feminista, non teño por que ser nada deso. E tú dices, pero e isto? Porque se non eres nada deso te sientes fatal. E como eres feminista non o asumes. E como non o asumes non vinculas os teus malestares coas causas que os provocan. E este é o problema de saúde que a mí me parece que é a nai de todos os demais. Das consultas, da mala praxis que teñen con nós, dos malestares específicos que temos e que non se nos atende, de todo isto, en realidade. Por eso era importante... Xa está. Xa está, Gracias, moitas gracias. Entón, a ver, claro, digamos, isto é como unha perversión. Entón, eu o que, de alguma maneira, o que recomendo, súmome evidentemente ao 100% a Verónica, temos que organizarnos. Era o que iba a decir outra vez. Temos que organizarnos. Tan claro, era o que te iba a decir Lola, en plan, ante este panorama eu necesito solucións e teño unhas cuantas, vamos, na cabeza. A ver, pero a primeira de todas é organizarnos. Pero a mellor non se trata, a ver, eu sempre digo isto en todos os sitios, igual, independentemente de que estea falando de saúde ou de outra cousa, que é a seguinte, vamos a ver, absolutamente todas as cousas que conseguimos as mulleres e que temos as mulleres a día de hoxe, estamos falando de dereitos estruturais, políticos, sociais, económicos, etc., conseguímolas en menos de 200 anos. E levábamos 6.000 sin nada. E conseguímolas cando se configurou o movemento feminista. As mulleres incorporanse á produción, métense nos sindicatos de clase, porque evidentemente aquelo era moi agresivo para todo o mundo, e descubren que sus compañeros son unos pamplinas, e entón elas intentan facer as súas propias organizacións. E iso é xermolo, non do movimento feminista. E a partir de aí empezan a conseguir cousas. Non están todas conseguidas a nivel estrutural, pero sí que están conseguidas moitas. Agora nos queda o máis difícil, que é conseguilas no directo. É dicir, da igualdade formal á igualdade real, ese é o camiño. Entón, eu cando falo da necesidade de organizarnos, por exemplo, non abogo necesariamente polo tipo de organización convencional, non? Tamén, ese tamén está ben. Abogo por que as mulleres formemos tecido. É dicir, nos reunamos, falemos das nosas cousas, isto xa é unha organización, expresemos o que nos preocupa, deixemos de sentirnos bichos raros porque ali hai 3 ou 4 as que lles pasa o mesmo e eu non sabía nada. Ese é o valor dos grupos, non tamén? E a partir de aí empecemos a facer cousas, non? E a buscar solucións. Dime... Que me producía isto. E que me daban ganas de ir respondendo unha a unha, tal cual. No sentido de, así que me lembre, este mandato que dice tes que ser independente ou autónoma, somos interdependentes, o sea, evidentemente, pois tes que ser unha persona independente no sentido de non ter que depender de outra persona para sobrevivir ao máximo que poidas, pero haberá persoas que non poden, que necesitan do Estado para vivir ou necesitan de outra persoa. E isto tamén hai que, a veces, asumilo, que isto sucede e nos pode suceder a calquera de nós en calquera momento. Entón, esa bandeira de autonomía e independencia para a parte das mulleres está moi ben, pero tamén hai que ter en conta as limitacións do sistema no que vivimos, quer decir, e que cada vez se pon máis difícil, por certo. Entón, ser independente, por supuesto, pero a veces non se pode. Non temos que ser superwomans todo o rato, non? Arpía cree que sí, porque non esquezas que estas son as normas de Arpía. Son así, tan rígidas, vale. E evidentemente unha persoa que quere ser independente non pode porque ten as limitacións X, vai a sentirse culpable, que é do que se trata. Exactamente. Isto era o que eu pretendía transmitir. Claro.
Ou, por exemplo, evidentemente, a min, toda a miña vida activista, o que me sacou de moitos buratos foi precisamente xuntarme con colectivos do tipo que fora para loitar, o sea, ir hacia os mismos obxectivos e ir xuntas e unidas. E o exemplo de Querendo para min é fundamental, porque hasta non hai nada, non había unidades especializadas de endometriose e agora sí que temos. Aínda nos queda moito camiño porque non hai unidades multidisciplinares. Isto é o que aínda temos que conseguir e batallar directamente. Quero dicir, non o temos todo, pero se non fora porque nos xuntamos, se eu vou e saio á rúa con unha pancarta dicindo es que me duele porque tengo endometriosis, non vou a conseguir absolutamente nada. Solamente o vamos a conseguir se nos unimos todas aquelas que sufrimos calquera tipo de discriminación ou situación da que sexa. Entón, para min ese é un clarísimo exemplo, no noso caso, das mulleres con endometriose, que estamos conseguindo cousas gracias a que nos estamos unindo e as estamos reclamando e reivindicando, porque é o noso dereito ter atención pública de calidade e tratamentos axeitados que non os temos, non hai tratamentos específicos para endometriose, moitos temos que pagalos, non son públicos, o sea, temos un agravio económico por ter unha enfermidade, ademais. Entón, todo este tipo de cousas que nos estamos intentando conseguir fanse gracias a que nos xuntamos, senón é que non conseguiríamos todo o que conseguimos e o que vamos a conseguir, que estou segurísima de que o vamos a conseguir. Exacto. O sea, claro, mira, sabes que é moi interesante iso que dis, porque non hai un tratamento específico para a endometriose porque non se investigou. Exactamente. O bastante. E non se investiga porque é unha doenza de Está igual, mulleres. claro, é unha cosa destas histéricas, claro. Entón, conseguir que se investigue, conseguir que se poña en valor os nosos malestares, conseguir todo isto é un labor de conxunto, evidentemente. Non chegamos ao 8 de marzo de 2018 con 6 millóns de persoas nas rúas do Estado. Eu sempre dixen que éramos 12 millóns, porque o presidente da Conferencia Episcopal dixo que levábamos o diaño no corpo, daquela éramos, cada unha éramos dos. Todo iso hai que multiplicar. O sea, o que non pode facer é usar unha cousa e non pa outra, eso non. Pero bueno, non chegamos a 8 de marzo de 2018 desde cero. Eso foi un proceso longo. Houbo moitas mulleres que deixaron o seu esforzo para que isto fora así, a súa vida algunhas veces, o seu benestar, a súa seguridade persoal, porque claro, isto... Vamos a ver, comentábamos outro día, os 2 8 de marzo, que por primeira vez no Estado español houbo manifestacións, concentracións en realidade, cargou a policía. Isto é así, hai que tenerlo claro, vale? Entonces, pasar de aquel asunto de cargou a policía, o sea, hai que ir a concentración porque evidentemente faltaría máis, non? Pero hai que ir con tenis e todo eso para marchar correndo cando proceda. E procedía a los 10 minutos, ou así, ou a un cuarto de hora. Entón, desde aqueles 8 de marzo, onde, pois, ao mellor en Compostela, 300 mulleres votando por moito, non? Cargaba a policía ao 18, que iso foi un fenómeno absolutamente, bueno, desbordante, non? E tal, e emocionante, por certo. Pois eu creo que houbo, fíxate, estamos falando de hai 40 anos, 40 e algo de anos. Imagínate se falamos de hai 300. Vamos, aí unha muller á rúa cunha pancarta para reivindicar lo que fuera. La endometriosis no, desde luego, ya te lo digo. Pero para reivindicar o que fose, e vamos a ver, apaleaban, amallaban nela, que foi o que lles pasou a sufraxistas, por outro lado. Tampouco pedían unha cosa del outro mundo, por exemplo, non? Hoxe en día non se nos ocurre pensar que non teñamos dereito a votar. Non nos entra na cabeza directamente. E entonces, pero naquela altura sí, era así.
Non sei se queredes facer algunha pregunta, participar, algún comentario. Boas tardes, estou encantada de escoitarvos porque me identifico total. Pois o 11 de marzo fixo 20 anos que operaron a miña nai de cancro de mama e o que lle daba o médico de cabeceira era antidepresivos. Entonces, hasta que o programa da Xunta, que era cando empezaba o programa da Xunta, pois detectoulle o cáncer galopante que estaba aí, non? Sí. Entonces, pois eso, que me sinto totalmente identificada. Eu tamén teño fibromialgia, bueno, estuve por aí dando tumbos, o sabe a doutora Abella, que estou encantada de que sea a miña psiquiatra, que a teño aquí, vamos. Non eres a doutora Abella. Pois se parece moitísimo a miña psiquiatra esta chica. Isto das mascarillas, aparte nos saludamos e dixen eu, non é casualidade que estuvera aquí, non me extrañaría, podía estar, perfectamente. Estou encantada de ir a psiquiatra. Claro. Pero eso, que se solucionan moitas veces coas pastilliñas estas tal. Sí, sí. Bueno, todo o que decides é que, a ver, é que é así. É así, e a formación nosa, a formación en educación sexual e romper os mitos, porque se non o facemos nós, o que van, o sea, non sei, eu teño unha sobrinha que acaba de cumplir 10 anos e cando falaches da regla é que levo moito tempo preguntándome se a nai lle está falando destas cousas, porque claro, es que tener tetis é un asco. Entonces, claro, cando xa che di con 10 anos que tener tetis é un asco. Tener que? Tetis, tetas. Tetas. Testas. Que non entendía a Bueno, palabra. pois encantada contarei con vos para dar man para levaros ao instituto onde este. Gracias, Grazas a ti. Gracias a ti. Como te chamas? María. Por ir sabendo, non? Tamén un pouco. Hola, boas. Quería, darvos as grazas a todas por esta xornada e tamén preguntar ou confirmar o título do estudo, porque eu traballo no ámbito, no eido da prevención de riscos laborais, non na parte médica, senón na parte técnica, pero para mandarlle o estudo ás miñas compañeiras e compañeiros sobre o tema do amianto. Era, aunque cueste respirar, Ana Belén González? Non, vamos a ver, digo, aunque cueste respirar, sí, é a primeira parte do título. Sara González Veiga é a autora. Sara González. Sí, Sara González Veiga, que lle premiaron o traballo estes días, O sea, estamos falando de algo recientísimo, vale? Sí. E logo, o título do TFG é Aunque cueste respirar, estudio del amianto desde la perspectiva del género. Está público? Non, a ver, eu é que, por circunstancias X, teño acceso, estou metida nun grupo de WhatsApp onde alguén colgou a nova que viña no xornal porque unha muller tamén de Ferrol lle fixo unha entrevista á autora, non? Entón eu puxenme a buscalo por si estaba colgado e non o vin e dixenlle a xornalista, mira, onde se pode ver este estudio, porque eu estou no buscando tal, e ela enseguida, generosísimamente, díxome, dime a autora que lle mandes o teu enderezo de email e que cho manda. E mandoumo onte, o sea. Entón, eu quero decir, esta muller é graduada en Dereito e en Relacións Laborais. Polo tanto, eu supoño que se as técnicas de prevención e tal queren ter acceso non haberá problema. O que non sei é se o quere publicar ou o van publicar, porque entón habería que esperar a que estuvera. Pero bueno, estamos falando de pouco tempo, non? Sí, era por se xa estaba, senón, pois intentarei atopala por internet, Claro. escribirlle ou algo, porque agora está moi de moda, entre comillas, non, con as novas leis, o tema da prevención de riscos laborais con perspectiva de xénero, que queda moi chulo no papel, pero despois hai un montón de dificultades, desde que se recoñezan as enfermedades profesionais dos traballos feminizados, hasta incluso que non creo nin que existan os contaminantes químicos, hai uns valores límite,
que supónse que, bueno, é un recomendado que este por debaixo, que estés exposto a determinadas sustancias por debaixo de unhas certas cantidades, que non creo nin que estén, a día de hoxe non están diferenciados para homes e mulleres, non hai un valor e xa está. Entón, que, bueno, queda moito por facer por todas partes. E despois o que comentaba, des algo tamén moi básico por unhas compañeiras e amigas que traballan con persoas con discapacidade, que non hai sillóns ginecolóxicos que están nos pedindo para os recoñecementos médicos das persoas con discapacidade, para que unha muller vai a... É que algo tan sinxelo ou básico. Mira, hai un libro colectivo que precisamente se presentou en Pontevedra hai cousa dun mes e pico ou algo así, que é sobre violencias institucionais, chamase Cómplices, as violencias machistas institucionais, vale? Entón, nese libro hai dúas mulleres que son traballadoras sociais que traballaron moitos anos, agora teñen o seu propio proxecto, pero traballaron moitos anos nunha asociación destas que hai, que levaba mulleres con diversidade funcional, e describen aí no seu capítulo todas as violencias institucionais que se exercen, entre elas esta, por eso me acordei agora. Chámase Cómplices, iso. Chámase Cómplices, a violencia machista institucional, é así o título. E a coordinadora é Iria Vázquez Silva, nuestra Iria. Tivémola no faladoiro do ano pasado. Pois sí. Moitas grazas. Nada. Mira, hai de todas maneiras... Como te chamas? Que me dá unha rabia a mí non saber... Mira, yo chavala, ven pa aquí. Vamos a ver, vouche decir unha cousa, Araceli. Hai un... E ese sí que está en internet, por eso cho vou decir, que describe o caso da traballadora de Madrid que vos contaba eu antes, que estivera con sacos de amianto e entón despois fixo un problema. Entón, esta muller... Chámase Fernanda González Gómez. Fernanda González Gómez, es que non sei se apuntei o título. Pones Fernanda González Gómez más amianto e vamos, te sale fijo. E se non, despois deixasmo teu enderezo e mando cho eu, que o baixei. Non hai ningún problema. Claro, mujer. Vamos a ver. Está grabado. Esto estás emitindo ahora en directo, pero logo queda a grabación, e o que sai aí aparece na grabación, e miradelo se vos vale así, se non, logo... Pero podo mandarcho eu ao CIM, isto merche. Nos o reenviamos a quen queira. E vos o reenviades, ningún problema, claro que sí. Eu creo que isto é básico, vamos. Se mandades un correo electrónico a igualdade@pontevedra.eu pedindo, xa respostamos. Claro. Bueno, a min gustaríame, se alguén máis quere falar, a min gustaríame decir varias cousas. Primeiro, que me escandaliza o que ti dixeches da falta de formación en perspectiva de xénero, non de falta de formación, que temos profesionais cualificadísimas da medicina, por suposto, pero en perspectiva de xénero nas profesións sanitarias, que se supón que están basadas no estudo da ciencia, da bioloxía, é dicir, polo menos a perspectiva de sexo, de contemplar as diferenzas, contemplar pois que haxa, como é posible o que ti dis que a día de hoxe a formación en perspectiva de xénero sexa a mesma que cando ti estudaches, que entendo que pouca. Antes... Non, pouca non, ninguna. Como que pouca? Que visos ten eso de millorar? É unha pregunta. É unha pregunta trampa. É unha pregunta inocente, desde a inocencia. A ver, que visos ten eso de mellorar? A ver, eu son unha persoa esencialmente optimista, sin botarme polas pozas,
sea, realista tirando a optimista, non e tal. E, polo tanto, creo que iso hai que melloralo. E eu creo que, ademais, unha vez máis, será o movemento feminista, agora estánse incorporando tamén a docencia profesionais máis abertas de mente, profesionais máis con máis inquedanzas deste tipo, o estudantado fai presión, é dicir, hai moitas alumnas nas facultades en xeral que son feministas e que reclaman estas cousas, e entón eu creo que pouco a pouco mudará. Hasta aí podo ler. Eu, a veces, cando temos estos faladoiros, ponemos un pouco non en común as dificultades que imos vendo, me ven a mente o mito de Sísifo, non? E me vexo a mí mesma, a todas nós. No rol de Sísifo. Sí, o sea, cargando a pedra sempre encima dos hombros, intentando escalar, indo pouquiño a pouco conseguindo cousas, e bum, para baixo de novo, non? Outra vez a seguir. Inda que non caigamos tan abaixo, non? Xa. Pero a veces é desesperante. Eu conseguín, e teño que que recoñecer que me tengo moi satisfeita, eu conseguín subir sigo subindo tamén, pero conseguín subir sen a pedra. Sen a pedra, claro, pero... Colega, pero hai que currarse, non é así, ala. Pero eu sinto a pedra, eu vexo a pedra por todas partes. A ver se vas desbastando un pouco e cada vez é máis pequena, porque o da pedra é outro proceso. Oxalá puidéramos tirar coa pedra. Pero non, a pedra hai que ir desbastando pouco a pouco, non sabes? Eu penso que os dereitos sí que os vamos podendo pouco a pouco ir alcanzando, pero ninguén te garantiza que non os poidas perder. Entón, para min, sempre seguir avanzando, porque en algún momento sucede algo e volvemos para atrás e temos que estar aí outra vez. Quero dicir que podemos, e eu sí que tamén son super optimista e realista de que non estamos como estábamos hai 200 anos. Pero é evidente que en algunhas cousas podemos volver atrás e a historia está aí para demostrarlo, quer decir que non... Non estarás hablando de Castilla León, verdad? Podería estar falando de moitas cousas. Bueno, pobre, claro, quero decir que... Eu que neste sentido que nos ocupa, evidentemente, os dereitos estruturais das mulleres poden sufrir retrocesos e houve intentos moi recentes de que o sufriran. Por exemplo, o intento de Gallardón. O movimento feminista tumbou un ministro. Por iso non podemos baixar a garda, porque a min, se hai 30 anos, 20 anos, me din que o movimento feminista vai tumbar un ministro, aparte de impedir que se aquele a lei, vamos, me dá un ataque de risa que me mondo allí mismo. E, en cambio, foi capaz. É verdad que se investiu unha cantidade de enerxía inconmensurable no asunto, vale? Pero se conseguiu. Pero que hai outra dimensión, creo eu, dos dereitos nosos, que son o que chamamos os dereitos intersubxectivos, é dicir, os dereitos que temos cando temos relacións con outras persoas. E eses dereitos, que son os que hai que currar en grupos pequenos, bueno, o que falábamos, non? Dos pequenos modelos de organización, son dereitos que realmente voulle a mandar o documento a Merche, e así de paso que vos manda o Power xa vos manda eso tamén. Entón son unha listaxe de dereitos, algúns dos cales, moitas mulleres, porque eu isto lo trabajo en terapia, en grupos, en talleres, en todas as cosas, non saben que os teñen, fíxate ben. E os que saben que os teñen serias dificultades para exercelos na práctica, pola culpa, sobre todo. Entón, eu creo que darlle un repaso a estes dereitos, que finalmente son os que nos van levar á igualdade real, non os outros, ou polo menos non só os outros, perdón, eu creo que hai que revisalos, hai que repasalos, hai que comentalos con outras, hai que normalizar, sabes, porque o que me encontro, por exemplo, con grupos de profesionais, feministas e tal e cual, que, por exemplo, algunhas veces no debate, na análise do contido dun dereito ou de outro tal e cual, dices ti, a ver, temos que ter presente que é un dereito,
quere decir que podemos usalo ou non. O sea, que non se convirta nunha obriga tampouco, porque Claro, o teño que, non? Que nosotros somos el queso del sándwich e aí nos aplasta dun lado e de outro. Entonces, eu creo que aí sí que pero bueno, a mí me parece interesante o documento, bueno, é unha enumeración dos dereitos, pero valen para destripar, valen para desfacer, valen para analizar, valen para reflexionar, valen para un montón de cousas, o sea, que vos los mando. Manda. Referente a isto, eu estaba pensando agora, Lola, que como pacientes, ¿no?, que temos unha enfermidade, as mulleres con endometriose, moitas veces nos olvidamos dos dereitos que temos moi básicos, tan básicos como é que tes dereito a que te traten ben. Isto que decías ti antes. E dende a asociación, unha das cousas que facemos tamén é a veces temos un teléfono que é gratuito e atendemos chamadas de mulleres que nos chaman que lles acaban de diagnosticar e non saben que facer, a onde acudir ou como actuar, e moitas veces as directrices que se dan precisamente é do que ti tes dereito a reclamar e a pedir e a como te teñen que atender e de que te teñen que explicar ou que probas ao mellor estaría ben que pediras, e moitas veces hai moitísimo descoñecemento. Eu, a día de hoxe, podo dicir que eu non vou a unha consulta ginecolóxica sola, nunca. Claro, porque tengo un trauma, así de claro. Entonces, eu a todo o mundo lle digo, nunca vayas sola, porque é unha consulta precisamente a ginecolóxica onde te sientes moi vulnerable, isto que decías aí, e moitas veces incluso persoas como a min, que levo 20 e pico de anos en activismo feminista, me teño quedada clavada na silla sin saber que decir e sin saber defenderme. E como eso me sucedeu, e son sexóloga e todo o que queirades, pero a veces te quedas sin saber como reaccionar precisamente polo que te están dicindo e como te están tratando. Entón, ahora xa non falo o nome de Querendo, falo o nome de Verónica Ramilo. Eu sempre aconsello a todo o mundo que vaya acompañada, porque ao mellor, precisamente, te van a dar un diagnóstico que é complicado, ou te tratan mal, ou te dicen es que tú tendrías que ter vido antes, como me dixeron unha vez, e é como, ou se fas moitas preguntas, eres molesta, e entonces enseguida te cortan. Entón, ¿qué pasa? Que eu ahora, yo lo siento mucho por el ámbito sanitario, pero voy con el hacha. El hacha, el arco, la flecha y todo. No sentido de, si me cuestionan algo, yo no me voy a callar. No me voy a callar. O teño súper claro. Si me están cuestionando o que eu estou dicindo, non penso calar, porque teño precisamente moi claro cales son os meus dereitos, o que teño dereito a reclamar e a dicir, incluso a poñer unha reclamación. Que isto non o facemos moito, de decir, esta persona non me tratou ben, e explicar aí todas as cousas que che dixeron, e isto sucede. O sea, tamén hai grandísimas profesionais, pero que a veces ti non tes por que aguantar depende de que comentarios, ou que te traten depende de como. Non, eu non estou disposta a iso. Por iso é moi importante, non solamente que tamén a organización colectiva de grandes asociacións, pero tamén o que ti decías, poder ser cada vez máis autónomas e coller forza, isto que lle chaman empoderamento, nese sentido de decir, de poder reclamar, porque é o que tamén o que comentabas ti na exposición, temos moi vetadas determinadas actitudes e determinadas emocións, como pode ser a rabia, a frustración. Concretamente non. La que tenemos vetada es la ira. Sí, la ira, quiero decir... morder de vez en cuando. Pero tamén a rabia, de decir, sales, estás enfadada e por ser moi correcta, porque estás con unha persona profesional e non sei qué, pues non te rebotas. E hai que rebotarse a veces e decir, no, esto non pode ser así. O sea, a mí, eu non veño aquí a que me ningunes ou a que non me escoites ou a que o que sea. Entón, por iso eu penso que é a forza que temos da unión, de unirnos e de xuntarnos e de poder expresar que estamos fartas de que non se nos escoite e de poder decirlo a nivel colectivo, pero tamén a nivel individual. E se non podes, sempre te dá forza ir con alguén. Porque a mellor tes un día que estás en shock e poder ir con alguén e que a outra persona poida reaccionar e decir algo, tamén eso axuda.
Tamén iso axuda. E sobre todo ter ti mesma a sensación de que estás afiuzada por alguén ali dentro. Claro. Por alguén da tua confianza, quero decir. Claro. Eso é importantísimo, claro. Súper importante. Eu quería decir o que dixo Verónica, exactamente eso, non? Que temos que aprender a escribir e a deixar por escrito as nosas queixas, porque estamos acostumadas a logo salir dali, chegar a casa e expresar todo eso que sentimos na consulta e logo non se expresa en papel. E hai que deixar constancia da nosa inquedanza. Temos un ano para despois da consulta para facer esas reclamacións e facela, ainda que sea pasado un mes ou 2 meses que non eres capaz de, a veces non eres capaz de verbalizalo ou de plasmalo en papel e se non eres capaz de facelo, prestar, a mellor eu sí, pero hai xente que non é capaz, pedir axuda e que alguén te axude a redactalo. Hoxe en día é moi fácil facelo a través da rede e se non eres capaz da rede, pois pedir ou axuda a alguén ou ir allí e facelo en papel. E con respecto ao tema de prevención de riscos, hoxe en día, a través dos plans de igualdade das empresas, se estudia a perspectiva, é unha das medidas, non? Estudiar a perspectiva de xénero na prevención de riscos, tanto nos riscos normais como nos riscos psicosociais. E temos nós que ser tamén vehículo de aprendizaxe para as nosas compañeiras, porque moitas veces a xente non é consciente dos materiais que está empregando, por exemplo, dos produtos de limpeza, non saben hasta que punto poden ser perxudiciais. Entón, temos que ser nós vehículo e ensinar esas transmisoras, non? Empezar esa cadea de transmisión para que a xente sepa no que se está enfrentando no día a día, non? Sí, eu creo que sí. Creo que sí, pero creo que falta moito, Claro, falta moito. Quero decir, hai algunha... Queres decir, ou eu entendinche, non sei se che entendín ben, hai algunhas empresas nas que as técnicas de prevención de riscos laborais incorporan a perspectiva de xénero. Pero aínda hai outras moitas... Hai moito traballo que facer, evidentemente. Entón, o traballo, de alguma maneira, levar á práctica un asunto que ven nun papel, que é a norma, é un proceso tamén, o sea, costa traballo, porque te tens que atopar con resistencias diversas de moita xente, do propio sistema, do propio sistema, pero mesmo das propias características físicas do lugar de traballo, é dicir, que é insalubre, que é perigoso, que é máis para as mulleres, a veces, outras non, etcétera. E todo eso son resistencias, digamos, son paus nas rodas, non? E, polo tanto, o proceso de chegar desde que a prevención de riscos laborais hai que facela desde a perspectiva do xénero a realmente facela, estou falando en xeral e globalmente, tal e cual, é un proceso no que temos que tamén empeñar, neste caso tedes tamén que empeñar, bastantes enerxías, non? E isto non se pode esquecer. Por iso é moi importante tamén que as técnicas de riscos laborais se organicen. Sí, é moi importante. Todas organizadas. Bueno, vamos a hacer proselito. Unha pregunta máis e xa rematamos, porque son as... Como que irá? Se non facémoslo fora de cámara, que non hai ningún problema. Non te preocupes. Bueno, en principio, felicitarvos polo faladoiro e moitas gracias a Verónica e a Lola pola súa intervención. Eu quería facer unha apreciación desde a miña experiencia persoal, non profesional, persoal. Non sei se puiden ser unha muller con endometriose porque nunca mo diagnosticaron. Si é verdade que padecín moitísima dor desde os 13 anos hasta os 42 que me quitaron o útero. Non me vaciaron, nin permito que me digan que me vaciaron, como se dice moitas veces ás mulleres, porque eu digo, a meu pai lle quitaron un riñón, lle quitaron un tiroides, e naide lle dice que está vaciado. Pero as mulleres é unha palabra que nos dicen moito, que nos vacían, con todo o que conleva todo eso. E despois, aparte desa parte, decir que durante máis de 10 anos que eu estive en un proceso xinecolóxico moi longo, con moitos contratempos, con molas e con virus de papiloma e con miomas e con moitas cousas que acabaron definitivamente nunha histerectomía total,
ese maltrato que sintes tantas veces. E cando, mira, unha anécdota que digo moitas veces, hubo unha ocasión, a mí me tocaba en área sanitaria, neste caso o Ferrol, e despois de pasar todo o proceso que me tocou en ese área, me derivan a Coruña a fecundación in vitro para continuar o proceso de fertilidade. Eu decíalles que algunhas veces me sinto como se fora unha vaca entrando nunha sala de ordeño e saindo, porque a situación era, nos poníamos como en fila, entrábamos nunha porta dunha consulta, pasabas a outra porta e de aí te miraba o xinecólogo porque estábamos pinchándonos para hormonarnos e salías por outra porta e era como un circuito. E eu decía, somos exactamente, quer dicir, onde está a humanidade? Porque cando tú chegas aí, chegas despois dun proceso xa moi longo, no que nin siquiera nunca che ofrecen unha asistencia psicolóxica, ni moito menos. E incluso despois dunha cirurxía deste tipo e de pasar todo isto, eu a un mes que tuve unha recaída, o sea, caí, despois de 10 anos, pois tuve unha caída emocional. Solicito ao meu médico de cabeceira axuda psicolóxica ou psiquiátrica porque consideraba que despois que igual non estaba eu xestionando ben este proceso, non? E o médico primeiro que che dá son medicación e punto. E digo, pero que eu igual, o sea, se a teño que tomar, a vou a tomar, pero eu ao mellor necesito falar con alguén que me escoite e que me diga se estou xestionando eu ben todo este proceso. Porque ao mellor non estou xestionando ben e o que me está dificultando sair adiante. Tamén é certo que, por sorte, igual que me veu se me foi, e puido ser algo de tipo hormonal, pero tampouco naide cho dice. Eso porque falando ao final con outras mulleres que pasaron por procesos parecidos ao teu, che dicen, pois mira, resulta que ao mellor eso foi algo hormonal, porque que conlevou esa cirurxía che puido pasar isto. E isto, entre outras miles de anécdotas que se poden contar despois de 10 anos deste proceso, como vos digo, e non quero acaparar eu a intervención, pero simplemente por dar dúas puntualizacións, de que sí que é moi doroso pasar isto, porque o pasas sola, porque moitas veces non te entenden, porque despois incluso a sociedade que tes a teu redor, pero mujer, isto non é para tanto, olvídate, quer dicir, certos comentarios que chos fan con todo cariño, pero ao mesmo tempo, quer dicir, a ti non che solucionan nada, porque non... E, bueno, simplemente quería facer esa apreciación e darvos as gracias por a vosa... Solo unha puntual... Como te chamas? Manuela. Manuela. Mira, Manuela, eu vouche dicir unha cousa, Se hai algún sistema biolóxico, que bueno, todos o están, pero eu creo que o sistema hormonal é o sistema biolóxico, físico, polo tanto, que ten máis interrelación co aparato emocional. As máis das hormonas sintetízanse nunha glándula que está no medio do cerebro e que pendura directamente do cerebro que é quen manda as ordes. Polo tanto, vamos, é dicir, as alteracións hormonais van da man absolutamente das alteracións emocionais e viceversa. Entón, esa hormona, pois a mellor tamén, sabes? Pero, claro, se ti lle dis a un médico de cabeceira que tes a impresión de que o mellor non estás xerindo ben o que che pasou e que, polo tanto, che gustaría que alguén che axudara a revisar isto, eu creo que con eso, só con eso, xa lle estás dando unha pauta de que ti non precisas pastillas, sino outro tipo de axuda, basicamente. Pero, bueno, imos andando a ver a donde nos leva a parar todo isto logo, non? Pois despedimos ao faladoiro, moitísimas gracias a Verónica, moitísimas gracias Lola. Bueno, esperemos vernos nunha próxima quedada. Venga, sí. Grazas.